Imos ver agora como se fai unha actividade potentísima na H5P, que é o Tour Virtual 360. Que é unha actividade que podes empregar dentro do punto de vista didáctico e tamén incluso como para facer unha visita virtual polo vosso centro, xa que con a cámara 3D podedes ir engadindo novos espazos para ir visitando o cole dun xeito virtual, non? Bueno, como se fai? Simplemente ponemos o título que queremos que apareza no curso de aula virtual e agora temos que ir engadindo escenas. As escenas son as imaxes 3D e sobre esas imaxes 3D despois imos poder engadir interaccións. Entón, para engadir unha nova escena, simplemente New Scene, seleccionamos a imaxe 360, neste caso vai ser unha do sistema solar, e unha vez que teñamos xa a imaxe 360, temos que poner o título aquí, xa podemos empezar a traballar e ir engadindo os diferentes puntos de interacción. Vale, que imos facer un exemplo pois dos máis interesantes. O máis sinxelo sería engadirlle un texto de interacción, pois por exemplo, identificar este planeta. Podo desplazar o punto ata onde eu considere. A seguinte interacción pois podría ser unha imaxe. Selecciono a imaxe. E poño interacción onde quero que se despliegue esa imaxe. Outra, pois podría ser un vídeo. Para engadir un vídeo, o que necesito é un enlace de YouTube ou subir un vídeo ao meu ordenador. Neste caso vou coller pois, este enlace a un vídeo sobre Marte. Inserimos o vídeo e xa está feito. E logo podría engadir outra imaxe 360. Neste caso vou seleccionar unha que teño de Saturno. Entón, dende esta interacción vaime levar a un viaxe virtual 360 por Saturno. Ahora situados un pouco o que vos decía no cole, non? Pois entrada do cole, ao fondo hai unha aula, pois aí engadimos unha escena desa aula para que esa nova imaxe nos leve a unha visita 360 virtual por esa aula en concreto. Bueno, a maiores estas interaccións que engadín, podedes poñer unha pregunta tipo sumario e unha opción simple sobre calquera punto da imaxe 360. Detalle importante, que para volver a imaxe principal temos que interactuar tamén sobre esta escena. Entón, seleccionamos aquí a segunda escena, que é Saturno. En esta escena de Saturno, teño que poñer un punto onde volva a imaxe principal. Entón, novamente meto unha escena, e vedes que xa me deixa seleccionar a imaxe principal. Por lo tanto, cando estea visitando a imaxe 360 de Saturno, ao premer neste punto poderei volver á imaxe principal sobre a que estaba a traballar. Vale, imaginada, pois puxes unha aula, quere volver ao pasillo principal. Establecemos o punto de volta para o pasillo principal. Cando rematamos todas as interaccións, proceder e salvar, e guardamos e presentamos para comprobar como quedaría esta actividade interactiva de H5P. Pois aquí vemos como aparecería o vídeo de Marte, a imaxe da Lúa, o texto que inserín, e agora accedemos a unha nova escena 360 de Saturno. Esta imaxe non ten moita calidade, pero bueno, como exemplo serve. E o que comentábamos antes, o punto de volta para a imaxe principal, para poder seguir traballando sobre ela. Bueno, pois como vedes, dun xeito moi sinxelo podemos ter un recurso fantástico para traballar sobre imaxes 360.